¿Qué? Coño, chaval, ¿ti qué? ¿Andas por aquí también? ¿Eh? ¿Tú también andas por aquí? ¿Dónde la pone por ¿dónde vivo yo? Eso ti. ¿También te dejan vir hasta aquí hasta pueblo? Hombre, sempre. É que loco. Que ainda estás currando aí com a cor da ficha? Da vida vamos ao caralho tudo. Por isso? Ainda na cerrou? Sim. Hostia, macho. Cerrou todo. Bueno, fue un dos últimos que marchar en noviembre, marchou. Eu sei que mirar os carteles e escoitar algo, pero non... Marchou todo a tomar por culo. Foi todo a tomar polo cu? E están a vender, non tamén. Unha de Francia tamén a vender. Hostia, macho. Sí.